O Concello de Cambados, en colaboración coa Asociación de Comerciantes Zona Centro, poñen en marcha unha nova campaña de 3x2, unha promoción que permite mercar por 20 euros bonos compra cun valor de 30 euros. Nós o que queremos é incentivar esas compras no comercio local nunha época como é agora, despois das rebaixas de inverno, previa á chegada do verán, onde o comercio necesita, digamos, este tipo de incentivos por parte da administración local. O Concello aportará 6.000 euros a esta promoción, o que permitirá inxectar nos comercios da zona un total de 18.000 euros. O Concello de Cambados aporta 6.000 euros, en total van ser 18.000 euros que se van a utilizar para comprar aquí no comercio local. Para incentivar as compras, ademais, o Concello realizará diferentes actividades. Unha delas serán 2 concertos en sesión vermú. Unha, o inicio da campaña, que vai ser o sábado 18 de marzo a 1 da tarde na Praza Sorei, coincidindo co Día do Pai, xa que esta campaña vai ser a campaña do 3x2 do bono do Día do Pai. E despois o rematar o 15 de abril, que cando remata a campaña, cando se teñen que canxear xa os bonos, o prazo para canxear os bonos, na que vai participar Dani Barreiro na Praza Alfredo Brañas. A campaña durará do 13 de marzo ao 15 de abril. A outra iniciativa para incentivar as compras será a de organizar actividades para os máis pequenos. A maiores tamén imos facer todos os viernes unha sesión de hinchables para que os pequenos poidan disfrutar a partir das 6 da tarde. Queremos facer que coincida cos comercios abertos para que poida vir a xente traer os nenos digamos, poder disfrutar do comercio local. As actividades infantís serán sempre ás 6 da tarde, pero cada venres cambiará de localización. A campaña dará comezo o luns 13, tanto para comprar os bonos como para empregalos. Os puntos de venda serán a sede de Zona Centro e Inmobiliaria Juan Rey.